Morgan era unha orca valente que quería aprender a cazar e a súa nai lle dixo que xa aprendería a cazar. Entonces, un día foron a buscar comida e tamén apareceu unha tormenta e Morgan quedouse sola. E non había moito, e non comía fai tempo, e estaba en peligro morte. Estaba a pouca profundidade e uns mariñeiros o encontraron. Foron a un parque acuático e que dixeron que se lle facía moi pequeno e un xuíz dixo que ten que ir a uns dos mellores do mundo. Entón, un dos cuidadores de Morgan o levou a Loro Parque, que era un dos mellores do mundo. E Morgan se sentiu moi feliz coa súa nova familia e lle fixeron probas médicas e dixeron que estaba sorda. E cun unha lengua de signos con focos lle axudaba a Morgan a conectarse con eles.